Osé pomo sobre oche de ouro a vosa etapa académica e queremos aproveitar tamén para facervos un recoñecemento, sí, un recoñecemento pola vosa elección que mostra a vosa empatía e a vosa solidaridade cando tedes elexido o grao enfermería con todo o que elo implica. A Escola de Enfermería é un referente a nivel nacional, máis alá de Galicia. Así o din as cifras, así o din os números. Cando a xente quere entrar en enfermería, ten que ter unha gran calidade intelectual para poder exercer a súa profesión. A crisis do coronavirus fixo máis visibles os coñecementos dos enfermeiros como científicos da saúde, pero tamén evidenciou valores profesionales de dedicación, solidaridade e altruismo, e achegou-os máis non só aos enfermos, sino tamén a unha sociedade máis preocupada, necesitada e receptiva da profesión enfermeira. Que le pedimos al futuro? Le pedimos que la enfermería vuelva a ser la profesión de la escucha y comprensión sin límites cronometrados de tiempo ni listas infinitas de pacientes. Que se le devuelva el prestigio y reconocimiento que tanto se merece y que desde las instituciones se valore y se proteja a todas aquellas personas que a partir de ahora y que durante todos estos años han dedicado su vida a cuidar. Decía Florence Nightingale que o importante non é o que nos fai o destino, senón o que facemos nós del. Pois ben, fuchedes donas e donos do voso destino. E aquí estades, conseguido. Tendes demostrado que con esforzo, dedicación e pese ás dificultades que sempre as hai, pódense facer realidade os soños